O IES Valdoasma impulsará mañá venres a iniciativa Coñece o noso centro co fin de achegar as instalacións e a oferta do centro a todas as persoas interesadas en coñecelas. É unha xornada onde vamos a estar o equipo directivo desde as 5 da tarde ás 7 da tarde para que calquer persoa que queira coñecer este centro poda vir. Por que facemos agora? Pois coincidindo coa prescripción para ESO e bacharelato que está aberta desde o 1 ao 20 de marzo para alumnado que non pertenece ao centro. Do 1 ao 20 de marzo está aberto o prazo para a preinscripción en ESO e bacharelato, dirixida aos alumnos que actualmente non cursen estudos no Valdoasma e teñan intención ou valoren a posibilidade de facelo vindeiro curso. Moita xente, a mellor por descoñecemento, pois non sabe como somos, que oferta educativa temos, e para explicarlles un pouco o que son as nosas instalacións e a nosa oferta educativa. A calquer persona da comunidade educativa que teña interese en coñecer o noso centro, onde lle explicaríamos pois, o noso servicio de comedor, as novas melloras de transporte escolar para este ano que temos compartido co Lois Arribadulla, posibilidades dos seus fillos de poder vir nese transporte ao noso centro, cousa que o ano pasado non tiñamos, as instalacións, incluso as súas necesidades, que necesitarían de nós, que tipo de asignaturas preferirían ter como optativas, un pouco coñecernos para poder mellorar a nosa oferta e que eles coñezan ao mesmo tempo o que nos ofertamos. Este instituto imparte ensinanzas de todos os cursos da ESO e bacharelato nas ramas de Ciencia e Tecnoloxía e Humanidades e Ciencias Sociais. Actualmente tamén está aberto deica o 21 de marzo o prazo para inscribirse nas probas de acceso aos ciclos superiores de formación profesional e a finais de mes abrirase para as probas que corresponden ao acceso aos ciclos de grao medio. Ahora mismo está aberto o prazo para inscribirse nas probas de acceso ao ciclo superior. Os de grado medio será a final de mes. De todas formas, toda esa información está colgada na página web do noso centro, IES Valdoasma, e se alguén quere algunha información a maiores ou necesita algunha información, podese pasar pola administración do centro de 9:30 a 2 da tarde, que se lle explicará todo o que necesite saber. Estas probas terán lugar no mes de maio e no de xuño en Monforte, pero a inscripción para realizalas pode facerse no propio centro chantadino. Actualmente, a oferta de ciclos que temos é ciclo medio de electromecánica de vehículos e ciclo superior de administración e finanzas. Pero calquer alumno que queira facer as probas de acceso ao ciclo superior ou ciclo medio vai a realizar esas probas en Monforte. Se se matricula neste centro, ten que facelas en Monforte. Para acceder aos ciclos superiores é preciso ter 19 anos ou cumplilos no 2014, ou ter 18 anos ou cumplilos no 2014, posuindo un título de técnico que pertenza á familia profesional pola que se matricula.